A ducia de hoteis de Pontevedra que pertencen á Asociación de Hoteleiros da cidade están ao 95% da súa capacidade. Os premios Feroz tamén deixan a súa pegada neste sector. Los hoteles en la ciudad con Feroz ha sido un éxito desde el primer momento, desde el primer año. No solamente los 2 días de gala, que son realmente los más importantes, sí los días anteriores, inclusive los meses. En el hotel, particularmente en el que dirijo yo, están viniendo desde el mes de octubre eventos, reuniones con directores de cine, sobre todo los participantes más importantes que se van a llevar a cabo en los premios. Pero dende a asociación matizan que o que está a acontecer cos Feroz é só un exemplo do dinamismo que vive o sector na cidade nos últimos anos. Algo que comezou, aseguran, co primeiro gran evento de triatlón que acolleu Pontevedra. La ciudad estaba prácticamente muerta antes de empezar Semana Santa y prácticamente muerta después del verano. Yo creo que el punto clave fueron el campeonato de triatlón, el primero que tuvimos. Ese nos sacó prácticamente de la ignorancia de Pontevedra en el mundo, ¿no? Deste xeito, Patricia Sierra destacou a importancia destes eventos para desestacionalizar o turismo na cidade. Estos eventos siempre van a desestacionalizar la ciudad y es lo que llevamos haciendo desde hace muchos años. En que en enero tengamos este evento, que luego en febrero, como es el caso de este año, tenemos otro evento de natación que es infantil, con lo cual significará una influencia tremenda de padres y mayores que van a acompañar a estos niños. Luego en marzo tenemos otro de natación. Todo esto ha ayudado tremendamente a que los hoteles de la ciudad lleguen a tener, a decir por fin que no tenemos una temporada baja, ¿no? O impacto destas iniciativas que atraen milleiros de persoas á cidade hai que sumar o auxe do Camiño de Santiago, unha das principais bases de ocupación hoteleira entre marzo e novembro. Empieza en marzo y termina en noviembre. Eso es una fuerza que es continua y que no lo piden en el año. Eso se pide con mucha antelación. Yo estoy trabajando particularmente con año 27 y 28 para eventos de peregrinos, porque son agencias o empresas exclusivas que les ayudan desde el momento en que salen desde su casa hasta el equipaje, a todos estos, son peregrinos organizados con un cierto nivel económico. O alcalde non agochou a súa satisfacción ante esta valoración da Asociación de Hoteleiros da cidade. Asegurou que non ter tempada baixa é un dos obxectivos aos que aspiran os concellos. Aspiramos a que o turismo sea un turismo, en fin, que teña que ver coa familia, cultural, desestacionalizado, etcétera, non? E a frase esa que dixo de que xa non hai temporada baixa, hombre, é moito, eh? Aspiramos a que non haxa temporada baixa, non? Pero bueno, que digades eso a mí me enche de satisfacción.